Hola chicos, bueno, neste vídeo vamos a empezar a ver a parte de física que nos toca no curso e vamos a empezar pola cinemática, vale? A cinemática é a ciencia que estudia o movemento en sí sen importarlle as causas que xeran ese movemento. Solo se centra nas características do mismo e na descripción do movemento, vale? Entón, a primeira pregunta que nos temos que facer é, pois, que significa moverse? Vale, pois, o movemento enténdese sen máis como un cambio de posición, vale? É dicir, eu se me movo deste lado da pantalla a este outro lado da pantalla, pois estou cambiando a miña posición a través dun desplazamento, pois estou me movendo. Entón, vamos a reflexionar un pouco máis sobre isto. Entón, por exemplo, se eu vos digo, se vos pregunto se esta chica que está aquí sentada se está movendo, pois a maioría diredesme que non, está quieta. Pero, sin embargo, se vos digo que esta rapaza está viaxando dentro deste tren, pois posiblemente cambiedes a vosa resposta, non? Entón, aclarémonos logo, móvese ou non se move? Entón, a resposta non é única. Aquí a tedes. Depende, depende, de qué depende, de según cómo se mire, todo depende, depende, de qué depende, de según cómo se mire, todo depende. Vale, entón, como os físicos nos iban a poñer a cantar esta canción cada vez que lles preguntaban polo movemento, pois inventaron o término relatividade, vale? É dicir, o movemento é relativo, o cal significa que en función de onde este o observador pode ver un movemento ou outro. Por exemplo, no caso anterior, se o observador se sitúa dentro do tren, o que observa é que a rapaz está quieta. Sin embargo, se o observador se sitúa no andén ou fora, vale? Ve que se está movendo porque se move co tren, vale? Vamos a ver outro exemplo parecido. Supoñede que estades vos nas vosas casas concentradísimos no ordenador, entón, aparentemente estades quietos. Estades dentro da vosa casa, na vosa leira, ou o que sexa, pero a súa vez a vosa casa está no planeta, non? E o planeta, pois, xira en torno ao seu propio eixo e tamén está xirando ao redor do Sol, sí? E a vez o sistema solar está formando parte da Vía Láctea, vale? Entón, se eu me sitúo no voso salón ou na vosa leira, vexo que efectivamente estades quietos. Pero, se salise da Terra, por exemplo, se me vou á Luna a observarvos, pois xa verei que vos estades movendo, vale? E así sucesivamente. Entón, o movemento é relativo. Para estudialo, polo tanto, temos que establecer uns criterios que queden claros para decidir desde onde vou estudiar e como vou estudiar, vale? Entón, vamos a ir paso a paso nos aspectos que temos que definir antes de empezar a estudar o movemento. Para empezar, vamos a visualizar este plano desta casa, vale, aquí estou eu, un salón, aquí a habitación, un baño, vale, vamos a representar o movemento en dúas dimensións, según este plano, vale? Entón, o primeiro que necesito fixar, como estábamos dicindo hasta ahora, é decidir onde me vou a situar, vale? Eso denomínase establecer un sistema de referencia, que é fixar o punto desde o cal se sitúa o observador, vale? O sea, decidir onde me vou a posicionar para ver o movemento. Se me posiciono dentro do tren, se me posiciono fora do tren, dentro da casa, na lúa, vale? Entón, un sistema de referencia consiste en uns eixos cartesianos que me parametrizan o espacio, vale? Neste caso, como digo que vou a traballar en dúas dimensións, pois terei só un eixo X e un eixo Y, vale? Se traballase en tres dimensións, pois xa teria que coller un sistema tridimensional con un eixo Z tamén, vale? A orixe de coordenadas, aquí, a O, vale? Vai a ser o punto onde este situado o observador, vale? Todo se vai a referir a este punto. Seguinte paso, determinar o vector posición, vale? Aquí este é o momento no que por fin ides a poder recuperar esos amplios conocimientos en vectores que traballamos no primeiro trimestre, vale? Entón, o vector posición
como o movemento implica empezar en un punto e terminar en outro, pois terei unha posición inicial e unha posición final. A posición inicial suélese denotar co vector R, vale? Poñolle subíndice I para indicar inicial, vale? Para diferencialo. O vector posición píntase desde o punto que estou observando hasta o punto donde se sitúa inicialmente o obxecto ou a persona. Sería este, RI, vale? Coa flecha apuntando do orixe ao obxecto. E tamén terei unha posición final, supoñamos R sub F, vale? Supoñamos que o obxecto, a persoa, pois se move, se desplaza hasta este punto, pois a posición final sería esta. Outro concepto tamén é o concepto de traxectoria, que é a curva que sigue o obxecto ou a persoa para ir desde a posición inicial hasta a posición final. Curva espacial que sigue a alguén ou algo al ir de un punto a outro. Aquí representada, pois podería ser esta, podería ser outra, pero supoñamos que foi esta. A persoa levantouse do sofá, seguiu por aquí, rodeou a cama e veu hacia aquí. Tamén podería ter vido por aquí, hacia aquí, pero bueno, elixiu esta traxectoria, vale? Entón, a curva espacial que seguiu foi esta. Estreitamente relacionado co concepto de traxectoria está o de espacio recorrido, vale? Que é o que mide esta curva. Supoñade que tuverades un metro flexible e que puderades medir esta curva de forma precisa. Pois eso sería o espacio recorrido, delta S, vale? E por último, o concepto de vector desplazamento. O vector desplazamento é o vector que conecta posición inicial e posición final, en línea recta, vale? Este obxecto non se podería ter desplazado de forma real, nunha hipotética habitación, de este punto a este punto en línea recta, porque teño aquí unha parede que me separa e me impide que eu me desplace en línea recta. Pero, supoñamos que si que se poidera, pois a línea recta é o denominado vector desplazamento. Sen máis, a distancia entre a posición inicial e a posición final calcúlase restando o vector posición final menos o vector posición inicial e represéntase tal que así, un vector que me apunta desde a posición inicial hasta a posición final, vale? A flecha apunta da inicial á final. Fixadevos que o espacio recorrido, delta S, solo pode coincidir co vector desplazamento, delta R, no caso de que o obxecto se mova en unha traxectoria recta, vale? En canto o obxecto se sale dunha traxectoria recta, como pode ser esta, delta S e delta R xa non coinciden. Vale, pois antes de seguir, vamos cun repaso de vectores para recordar un pouco como se representaban matemáticamente e gráficamente. Vou empezar representando ou escribindo tamén o vector posición inicial, por exemplo. Recordade que a forma de escribilo era con suma de compoñentes, onde cada compoñente é o número de unidades que ten o vector en cada unha das tres direccións na que o vou a representar. I versor, aí co gorriño, é o vector unitario na dirección do eixo X, J versor é o vector unitario na dirección do eixo Y e K versor o vector unitario na dirección do eixo Z. Que significa esta suma? Significa que o meu vector posición inicial vai a ter XY unidades nesta dirección, tamén vai a ter Y sub Y unidades nesta outra dirección e ZY unidades nesta dirección. Ao representalo, pois quedaríame algo así, vale? O que vos decía, teño que contar XY unidades aquí, Y sub Y unidades aquí e Z sub Y unidades aquí. Significa que se eu proxectase unha sombra deste vector en cada un dos eixos, a sombra me diría eso. Vamos a calcular o módulo. Recordade que o módulo é o que mide o vector desde o orixen hasta a punta da flecha. Como se calculaba? Sumo o cadrado de cada unha das compoñentes e aplico a raíz cuadrada. É un escalar o módulo, vale? Ten que dar un número, nunca vos pode salir un módulo con algún versor, vale? Ten que ser un número.
Vamos a representar tamén, para seguir practicando, o vector posición final. Neste caso, pois teño outras coordenadas diferentes. Teño que contar x sub f unidades na dirección x, y sub f unidades na dirección y, e z sub f unidades na dirección z. Vamos a facelo. Aquí o teño, vale? X sub f unidades nesta dirección, y sub f nesta e z sub f nesta. Construímos o paralelogramo e unimos a orixe de coordenadas con esta diagonal, hasta este punto. O módulo, outra vez, que sería a lonxitude desde aquí hasta aquí, o que mide o vector, pois calcúlase elevando ao cuadrado as componentes, sumando e aplicando a raíz cuadrada. Para restar ou sumar, fíxeno coa resta porque así aplico para calcular o vector desplazamento delta R, pero para sumar sería o mismo. Teño que restar componente a componente en cada unha das direccións, é dicir, posición final menos posición inicial, pois resto as componentes na dirección X, resto os componentes na dirección Y e resto os componentes na dirección Z, vale? Non vos olvidedes dos versores, que indican que me queda en cada unha das direccións tras facer a operación. Representando, pois quedaríame da inicial a final, vale? Apuntaría a flecha hacia aí, no vector delta R. Por último, tamén nos vai a facer falta en algún problema calcular o vector unitario, vale? Que é o vector que ten a dirección e o sentido de un determinado vector, pero o seu módulo é 1. Entón, para calculalo, o que teño que facer é dividir o vector entre o seu propio módulo. Vale? Por exemplo, para facer o vector unitario da posición inicial, pois collo o vector posición inicial e divido entre o seu propio módulo. Que significa isto? Que cada unha das componentes me queda dividida entre o módulo, vale? Non vos olvidedes de incluir sempre os versores, que isto ten que ter unha dirección e un sentido. Recordade que é sempre módulo 1. Hasta aquí o repaso de vectores. Tendes na libreta do primeiro trimestre un montón de exercicios para practicar. Se tendes calquera dúbida con respecto a isto, pois preguntádeme. Recomendo-vos que o teñades claro e que vos notedes sueltos con estas operacións, porque sí que nos van a facer falta. Entón, tendo isto claro, pois podedes xa centrarvos máis nos contidos relativos á cinemática sin estar tendo dificultades solo polas matemáticas que implican. Vou a poñer outro exemplo ahora para seguir visualizando os conceptos de traxectoria, vector de desplazamento, espacio recorrido, etc. Supoñamos agora que eu vou a ir desde Borneiro, que é onde está a miña casa, hasta o instituto. Vou a ir, igual que no exemplo anterior, pois paso a paso definindo os diferentes aspectos que son necesarios para describir o movemento. Primeiro paso, teño que decidir desde onde vou observar o movemento, é dicir, fixar o sistema de referencia. Pois neste caso, decidín que o vou observar desde aquí, desde ese ramo, que alguén se sitúe en este punto e observe o meu movemento indo desde Borneiro hasta o instituto. Outra vez, como estou en un mapa bidimensional, poño un sistema de coordenadas X e Y. Seguinte paso, vectores posición. Posición inicial e posición final. Posición inicial, parto desde Borneiro, entón conecto desde a orixe de coordenadas hasta a posición inicial na que me atopo. E posición final, R sub F, que sería o meu destino, o instituto. Conecto o orixe de coordenadas co instituto, apuntando hacia o instituto. A traxectoria que recorrín cal foi? O Google Maps xa mo indica, esta que está aquí pintada en azul, vale? Recorrín este camiño. Teño que ir pola carretera, entón teño que adaptarme ás posibilidades que teño. Pois pasei polo Allo, a Piolla, etc. e cheguei ao instituto. Fixadevos que esta non é a única traxectoria posible para ir de aquí a aquí. Hai moitas. Entre elas, o Google Maps indícame esta alternativa, indo por Neaño, e tamén me indica esta alternativa, indo por Zas. Fixadevos que hai, poderíamos dicir que hai infinitas traxectorias para conectar este punto con este outro. No caso de que vai en coche, vale, teño que ir por unha carretera, entón non podo ir por calquera lado, non lle podo atravesar a leira ao veciño. Pero, bueno, supoñede nun hipotético caso, sí que podería elixir infinitos camiños para chegar de un punto a outro.
Entón, a traxectoria que recorro, pois é esta. Cal é o camiño, o espacio recorrido, delta S? Pois o Google Maps indícamo, vale? Dame aquí a longitude desa traxectoria, que son 26,4 km, é delta S. É o espacio que recorrín elexindo esta traxectoria, é o que mide este camiño. Se elexise esta traxectoria de aquí, pois tería un espacio recorrido de 34 km, e se elexise esta, tería un espacio recorrido de 33,7 km. E por último, o vector desplazamento, que recordade que é o vector que conecta a posición inicial e a final en línea recta, a diferencia entre ambos vectores. Sería este. Este sería o vector desplazamento, vale? Apuntando desde a posición inicial hasta a posición final. Se vos fixades tamén, o Google Maps dame un tempo estimado de chegada. Pois dime que se escollo esta trayectoria, vou a tardar 24 minutos, se escollo esta, vou a tardar 41 minutos, e se escollo esta, vou a tardar 36 minutos. De onde saca este tempo estimado que me vai a levar realizar toda esa trayectoria que eu escollín? Pois, isto lévanos ao concepto de velocidade, que é un término que está moi presente nas nosas vidas cotiás, pero que igual non sabedes a definición máis rigurosa. A velocidade o que é unha magnitude que me relaciona como cambia a posición en función do tempo que me leva a cambiar esa posición. A información que me aporta é cuán rápido se modifica esa posición en un determinado tempo. Vamos a ver, primeiramente, o concepto de velocidade media. A velocidade media o que me dá é unha relación entre o desplazamento que fago e o tempo que tardo en recorrer, en facer ese desplazamento. Se escribísemos a fórmula matemática, fixadevos que é un vector, por qué? Porque ten dirección e sentido, non é o mesmo que eu me desplace nesta dirección que eu me desplace nesta dirección, pois a velocidade é o mesmo, se vou nesta dirección, terei unha velocidade nesta dirección, e se vou nesta outra, pois terei unha velocidade nesta outra dirección. Entón, é un vector, a relación entre o vector desplazamento e o tempo que tardo en realizar ese recorrido é esta. O cociente entre o vector desplazamento e o tempo que tardei en realizar o movimento desde a posición inicial ata a posición final. Que unidades ten esta magnitude? Fixadevos que estou dividindo espacio entre tempo. Espacio no sistema internacional mídese en metros e o tempo no sistema internacional en segundos. Así que as unidades mídense en metros partido de segundo. Fixadevos que é proporcional ao vector desplazamento. Entón, o vector velocidade ten que ter a mesma dirección e sentido que o vector desplazamento, vale? A velocidade media. Vamos a ver dúas hipotéticas situacións, porque ao final esta fórmula o que me está relacionando é velocidade con desplazamento e con tempo. Entón, se coñezo o que me teño que desplazar e o tempo que me levou, podo saber a velocidade media que fun. O concepto de velocidade media, como o seu propio nombre indica, é unha media. É dicir, eu podo ir de Borneiro a Coristanco, primeiro a 20, despois a 100, despois a 20 e despois a 100. Pero a miña velocidade media, se sumo todo e divido entre 4, vai me dar 60 km por hora. Aínda que eu non fun constante na miña velocidade, pero de media, esa foi a velocidade a que fun. Entón, supoñede agora que eu sei a velocidade media e o tempo que tardei en facer o camiño. Que podo saber? Podo saber a distancia que recorrín, non? Despexo da fórmula, velocidade por tempo igual a distancia. Aquí comínme o vector. Se coñezo a velocidade e o espacio que teño que recorrer, que podo calcular o tempo que me vai a levar. O tempo que me vai a levar, despexando da fórmula, será desplazamento entre velocidade. Vamos a ir un paso máis alá, porque agora estamos co concepto de velocidade media, pero vamos a ver a velocidade instantánea. Que significa este concepto de velocidade instantánea? Pois é unha idea un pouco máis precisa
con un seguimento máis continuo de como vai evolucionando a velocidade, é dicir, o que me dá información da velocidade en cada instante na que eu me estou movendo. O exemplo que vos poñía antes, de que se eu primeiro vou a 20 km por hora, despois a 100, despois a 20, despois a 100, a velocidade media non se entera. Tería dado igual que eu fora a 60 todo o camiño, a velocidade media non variaría. Sin embargo, a velocidade instantánea sí que é unha cantidade que me dá información periódica de como vai evolucionando a velocidade. Vale, entón, represéntase por unha V, sen máis, un vector, e eso, o que vos acabo de dicir, indica a velocidade do móvil en cada instante temporal. Algo moi importante que tendes que saber, vou a intentar explicar a ver se se visualiza con estas gráficas. É un vector tanxente a traxectoria. Tanxente significa que ten un punto de contacto único coa curva, vale? Vou a contrapoñer o concepto velocidade media e velocidade instantánea. A ver, como sabedes, velocidade media, que foi o que acabamos de ver anteriormente. Eu teño unha posición inicial e unha posición final e represento o vector desplazamento que me conecta a inicial coa final. Entón, teño que medir este vector desplazamento e tamén teño que saber o tempo que me levou realizar este camiño. A velocidade media será o cociente entre o vector desplazamento e o tempo que me levou. Pero, como vos decía na diapositiva anterior, a velocidade media ten a mesma dirección e sentido que o vector desplazamento. Aquí o tendes, vale? Está orientado na mesma recta, na mesma línea directriz, ¿sí? Mesma dirección e mesmo sentido, é o que significa. Que lle pasa a velocidade instantánea? Por que tanxente a traxectoria? É dicir, en lugar de seguir esta línea, o que sería un vector tanxente a traxectoria, vale? Seguiría a dirección que vos estou marcando. Vamos a verlo. Vos supoñede que eu vou de un punto inicial a un punto final, de Borneiro a Coristanco. E levoume 24 minutos, como me decía o Google Maps. O vector desplazamento que fixen en total sería este, que se representa aquí en verde. Vale. Ora supoñede que en lugar de esperar 24 minutos a medir a miña posición, tardo un pouquiño menos de tempo. Se mido antes dos 24 minutos, aínda non terei chegado á miña posición final. Estarei aínda pola piolla, vale? O vector desplazamento será logo este. ¿Sí? Como tardei menos tempo en medir, non me dou tempo de recorrer tanta distancia. Estou un pouco antes. Vamos a supoñer que escollo aínda menos tempo, vale? Mido un pouquiño antes, elixo un intervalo de tempo máis pequeno, vale? Agora atópome neste punto, vale? Vale, así sucesivamente. Supoñede que para determinar a velocidade instantánea, en cada instante, vale? Imaginade o intervalo de tempo máis pequeno que vos podades imaginar e que eu estou medindo como varía a velocidade en eses instantes diminutos, porque ten que ser algo continuo, vale? Entón, chegará un punto que para determinar a velocidade instantánea terei que elegir intervalos de tempo tan pequenos que o vector desplazamento en esos instantes minúsculos coincide prácticamente coa traxectoria, vale? Por eso ocurre que a velocidade instantánea é tanxente a traxectoria en cada punto, porque vos imaginade, vou intentar pintalo, a ver, que eu elixo un instante de tempo que se chama infinitesimal, vale? Chamase infinitesimal en lenguaxe matemático porque é infinitamente pequeno. Supoñede que o meu tempo infinitesimal, menudo churro, vou non volver a intentar. Que o meu tempo infinitesimal implica, outra vez, veña, terceiro intento e xa o deixo, non é tan fácil como parece. Supoñede que o meu desplazamento, o tempo infinitesimal que tomo, implica que paso de este punto a este outro punto, vale? Cal é o vector desplazamento? A ver se podo cambiar de color. Sí. O meu vector desplazamento será este. Vale. Fixadevos que coincide prácticamente coa traxectoria en ese tramo infinitamente pequeno. Entón, o vector velocidade terá a dirección de ese vector desplazamento. Vale, entón, a conclusión, o resultado é que a velocidade, ao final, é un vector tanxente a traxectoria en cada punto. Se me pasase aquí,
Imaginadevos que vou de aquí a aquí. Pois ao final a velocidade é prácticamente un vector tanxente, vale? Bueno, non sei se xa manexades o concepto de tanxente. Se alguén ten algunha dúbida co que é tanxente, pregúntademe por correo que intento resolvérbola. Vale? Bueno, vou a borrar toda esta maraña de cousas que fixen encima da representación. Entón, importante, vale? Que vos quededes co concepto de que a velocidade instantánea vai a ser un vector tanxente a trayectoria en cada punto. A velocidade, ao final, é a derivada da posición, vale? Xa o veredes en cursos superiores, pero o concepto de derivada parte desta idea, de coller algo infinitamente pequeno e obter, pois, neste caso, a velocidade, vale? Obteño como varía infinitamente, o sea, como varía a posición en función de un tempo infinitamente pequeno, vale? Teño como resultado un cambio de posición infinitamente pequeno porque teño un tempo infinitamente pequeno. Entonces, ao final, a velocidade será a derivada da posición con respecto ao tempo. Non vou entrar en isto porque non nos toca neste curso, pero, bueno, xa vos queda a idea po futuro. Outra idea importante sobre a velocidade instantánea, vale, é que o seu módulo denomínase rapidez ou celeridade, vale? Entón, esta rapidez ou celeridade é a que estima o Google Maps para indicarme que tempo vou a tardar máis ou menos en realizar todo ese espacio que teño que recorrer na traxectoria. Bueno, pois isto é todo para esta introducción penso que xa foi suficiente. Recoméndovos que a medida que vou explicando as cousas no vídeo, pois que vaiades facendo na vosa libreta un pequeno esquema, un mapa conceptual para que, bueno, para traballar un pouco estes conceptos e as ideas. Nada, deixareivos un pequeno boletín de problemas para que practiquedes. Vale, os problemas van a ser algúns de facer algunha representación gráfica, entón podedes axuntarme unha foto da vosa libreta ou como vos consideredes. Veña, hasta o próximo vídeo, espero que todo quedase claro e se hai dúdas, preguntádeme.